O Cidade de Ribeira afronta a sexta xornada da preferente futgal ante un rival duro de roer, Recibirán a Nafía omiño o Miño, segundo clasificado e invicto ata o momento. O Cidade de Ribeira continua a súa andadura pola preferente futgal nunha nova xornada, desta vez ante o Miño. Logo de perder a domicilio ante o Sofán por 3 a 1, os ribeirenses contarán co apoio do seu público para tentar achegarse á zona nobre da Taua actualmente oitavos clasificados con sete puntos, acumulan dúas victorias, un empate e dúas derrotas en cinco xornadas. Un balance, ata o de agora, positivo, tendo en conta que é a segunda temporada na preferente. Con aspiracións de mirar cara arriba e non cara abaixo, o rival deste domingo non llo por adoado. O AD Miño visitará a Fiaiteira como segundo clasificado con catro victorias e un empate, trece puntos e só tres goles en contra sétimos clasificados o ano pasado na Preferente buscan este ano meterse na promoción de ascenso. O Cidade de Ribeira buscará este domingo ás 5 da tarde facerlle fronte a un dos equipos máis duros da liga e colarse nos postos máis altos de clasificación.